Nada máis abrir as súas portas, a Feira do Libro de Rianxo rexistrou unha gran afluencia de público. A ampla variedade, cun total de 12 casetas, contribúe a atraer máis visitantes con especial interese na literatura infantil. Como unha festa lúdica sobre o libro, pois a tendencia é que os pais acheguen os rapaces para comprarlle o libro de rigor ou polo menos para que visualicen e vexan as posibilidades de futuro, non? Sobre todo para o mundo infantil e juvenil, sobre todo no mundo infantil tamén é ben certo que, bueno, nos últimos anos tamén dentro do que é o libro ilustrado pois é unha gran calidade e iso pois tamén axuda. Urco naceu como unha editora de ciencia ficción, fantasía, literatura gótica, que aínda mantemos no catálogo, pero sí que é certo que nestes últimos anos estivemos mudando un pouco e estamos ofrecendo pois un produto máis para a literatura juvenil e infantil, que creemos que é aí onde hai que facer lectorado. Sobre todo infantil. E logo a xente un pouco, bueno, algo que non suelen vir a buscar nada en concreto, un pouco miran algo que lles guste e levan. A 1 da tarde procedíase a inauguración oficial da feira, co pregón a cargo do escritor Carlos Callón. Mais é certo que na miña casa familiar, cando eu era neno, non había libros, pero había historias. Miña aboa, sobre todo, miña bisaboa, tamén a lembro de Olveira, contábanos historias que realmente eran as que nos constituían o mundo. Os mouros, o tempo mítico no que os animais falaban e que daban lugar ao que nós podíamos coñecer. Os encantamentos, que tamén daban lugar a toda a paisaxe que nos rodeaba. Non había libros, mas había historias. Na miña casa familiar, cando eu era pequeno, non había libros, mas había palabras. Palabras que nos daban tamén un xeito diferente, peculiar de entender o mundo. O acto contou ademais coa presenza institucional da Deputación da Coruña e da Xunta. A deputada provincial Ánxela Franco e o secretario xeral de Cultura Anxo Lorenzo volveron destacar a importancia de promover estas feiras para impulsar o tecido editorial galego e fomentar o hábito lector entre a cidadanía. Porque, como vedes, este é un esforzo común, un esforzo conxunto no que os libreiros e as libreiras a través da Federación poñen os seus stands, poñen o seu esforzo, pero despois o resto das institucións públicas o que facemos é acompañalos e apoialos para poder estar aquí. Ler sen fronteiras, a verdade é que en si mesmo xo di todo, non? O libro é a maravilla que nos axuda a sobrevoar calquer fronteira. A fronteira que nos abre as ilusións, que nos deixa coñecer outros países, que nos deixa ver outras culturas, mas que alimenta a nosa alma. A feira permanecerá na Praza Castelao ata o domingo con numerosas actividades complementarias ao longo de toda a fin de semana.